Hoxe na Ábrete Libro queremos falarles dun cómic que seguro coñecen. A historieta está protagonizada por dous personaxes, un é louro e outro rubio. Son moi amigos, un reparte menires e outro é astuto e sagaz. O ano pasado cumpriron 50 anos, pero a pesar disto non envellecen. Aínda que se hai un dato que lles vai facer saber de inmediato de quen estamos falando, e se lles contamos que estes personaxes beben unha poción máxica que lles aporta unha forza sobrehumana para poder vencer desta maneira os romanos. Seguro que agora, despois de contarlles isto, xa saben que estamos a falar de Asterix e Obelix. Unha serie de historias cómicas creadas por René Goscinny e Albert Uderzo e que apareceron por primeira vez o 29 de outubro de 1959. Este cómic foi traducido a multitude de idiomas, incluindo o latín e o grego, o que o converte na historia francesa máis popular do mundo. Sen dúbida, un elemento clave no triunfo deste cómic é que é unha serie para pequenos e maiores e que ademais nunca pasa de moda. Unha obra que pasou dos libros á pequena e á gran pantalla, aumentando desta maneira a súa popularidade. Asterix vive arredor do ano 50 a.C. nunha aldea ficticia ao noroeste da Galia, a única parte do país que non fora conquistada por Julio César ata o momento. Todas as historias destes personaxes comenzan co mesmo texto. Asterix e Obelix viven numerosas aventuras, riscos e perigos e están acompañados en todas as súas historietas de numerosos personaxes que fan deste cómic un libro que non poden deixar de ler. Idefix é o inseparable can de Asterix, branco e celoso a pesar do seu tamaño, ten unha forza incrible. Panoramis é o sabio druida que non deixa indiferente a ninguén. Só el coñece a fórmula secreta da poción máxica que fai aos galos invencibles ante os romanos. Asuranceturis toca a lira e ademais é famoso na aldea por cantar moi mal, tanto que a súa voz pode provocar tormentas. Edaldepiedris, Julio César ou o exército romano son outros dos personaxes indiscutibles nesta historia. Grazas ás trazadas, ás estilográficas e pincéis de Goscinny e Uderzo, descubrimos un mundo antigo, cheo de cultura, vida, cor e movemento. Para moitos estes cómics foron os comenzos no mundo da historia, as correrías, golpes a bases de poción máxicas e os grandes banquetes ao terminar cada aventura son partes indispensables nesta historia. Con Asterix e Obelix viaxamos por todo o Imperio Romano, andivemos por toda a Galia, chegando ao frío e misterioso norte, coñecendo aos godos e normandos. Ademais, adentrámonos polas rúas de Roma, loitando contra os gladiadores, e grazas á poción máxica, puidemos gañar todas as batallas ou correr as Olimpiadas de Grecia. Uns cómics que nos fixeron rir, disfrutar e, sobre todo, coñecer e aprender a través da lectura.